Ter e saber conservar é un dos grandes retos aos que se enfronta o patrimonio galego. Na cidade de Pontevedra, o Concello vai elaborar un novo catálogo de edificacións e elementos a conservar. A finalidade deste traballo é identificar os elementos que, polas súas singularidades, características e valores culturais, históricos, artísticos, arquitectónicos, etnolóxicos ou paisaxísticos, pois se considere convinte conservar, mellorar ou recuperar. O catálogo actual data do ano 1994, di a necesidade dunha revisión. Esta revisión e actualización do catálogo vixente está xustificada pola necesidade de adaptar a nova normativa e evitar así inseguridades xurídicas. Outra das razóns que leva o goberno local á súa revisión é a necesidade de ampliar horizontes. O novo documento incluirá o patrimonio industrial e a arquitectura contemporánea, unha revisión que afecta tamén ao rural, onde tamén hai novidades. Se van recoller os muros tradicionais, a lei do solo do 2016, recolle que os muros tradicionais se terán que conservar, entón, neste catálogo o que xa pretendemos é incluir os muros que ver os muros que existen no Concello de Pontevedra que sexan considerados como tradicionais e incluílos xa no catálogo. O actual catálogo conta con 71 fichas de elementos singulares na cidade e 88 no rural, datos que, segundo avanza o concelleiro de Urbanismo, medrarán agora de xeito exponencial. O contrato para a elaboración deste documento vai superar os 38.000 euros. O punto de partida para a súa redacción será o traballo xa feito no ano 2004 para o Pexón, que finalmente quedou paralizado e que xa incluía un catálogo de bens culturais.